Ben, eu creo que foi, acabamos de escoitar unha exposición da alarmante situación dos servicios sociais no noso país. Nos últimos anos está avanzando unha estrategia a gran escala que ten por objetivo desmontar o actual estado de benestar e apropiarse dos orzamentos dedicados aos servicios públicos. España, Italia, Grecia e Portugal incorporáronse máis tarde ao chamado estado do benestar. Non foi hasta a Constitución de 1978 no que en España se recoñecen os dereitos da educación, a sanidade e as pensións. Está inserta no que se deu por chamar o modelo mediterráneo, con políticas sociais menos desenroladas, institucións menos maduras e un gasto social menor en todas as áreas. O modelo español ten dende sempre combinado tres modelos de xestión: a pública directa, a privada e a privada sostida con fondos públicos. O modelo permaneceu intacto ao longo das décadas, independientemente do color político dos distintos gobernos, das distintas reformas legislativas e incluso do proceso de descentralización política. Os procesos preferidos polos gobernantes dende a Constitución do 78 son a externalización e os concertos. Así, a OCDE afirma que España é o segundo país en Europa, despois de Bélxica, con máis alumnos en colexios concertados, un 31,7%. En cantos hospitais, o 27,5% son centros privados financiados públicamente, según datos do Ministerio de Sanidade. As reformas legislativas instauraron unha variedade de modalidades, como as fundacións sanitarias ou as concesións, que reducen considerablemente a xestión directa dos servicios sanitarios. O sector privado con ánimo de lucro ten sido o principal beneficiario desta situación, xunto coa Conferencia Episcopal. Co inicio da crise, o debate sobre a privatización dos servicios públicos ven centrándose nas constriccións presupuestarias e na sostibilidade económica, obviando cuestións tan importantes como a modernización dos servicios ou a necesidade de aumentar a súa capacidade para afrontar as consecuencias sociais da propia crise. Uns servicios públicos de calidade son a única garantía efectiva de igualdade de oportunidades. A xestión directa por parte da Administración dos servicios públicos evitaría a corrupción e a confusión de intereses públicos e privados dos representantes políticos e das empresas, tal como estamos a comprobar a través das diversas tramas de corrupción que circulan polos xulgados tanto do Estado como de Galiza. Neste momento, o Partido Popular está ameazando o sistema de servicios sociais, provocando unha involución hacia os anos da beneficencia, é dicir, un retroceso de máis de 30 anos. Por unha parte, está facendo un desmantelamento programado, unha demolución encuberta da Lei de Dependencia, e por outra, un desmantelamento dos servicios sociais das corporacións locais. Está facendo un gravísimo experimento coas persoas máis vulnerables. A reforma da Lei da Reforma Local o que fai é considerar impropios a maioría dos servicios sociais que prestan os concellos. Os limita a un servicio de derivación. Isto significa que se van a suprimir uns servicios por un montante aproximado de 4.000 millóns de euros. Haberá supresión de servicios. Os servicios sociais non se privatizan. Nos servicios sociais o aforro se producese pola supresión dos propios servicios. Na Lei de Dependencia sí que hai privatización, posto que hai intereses das grandes multinacionais. Mafre, Adeslas, Sanitas, DKV, aí teñen un negocio de máis de 6.000 millóns de euros. Haberá un sistema dual para as persoas que podan pagar e para as que non podan pagar. As persoas que traballan con servicios sociais son clases empobrecidas e aquí non vai haber privatización. Aquí o único que vai haber é o recorte e a eliminación e supresión dos servicios. Por eso presentamos unha emenda a esta iniciativa para excluir dos procesos de selección e contratación de empresas e servicios pola Administración Galega por un período de 2 anos aquelas entidades que no derradeiro ano foran condenadas por delitos contra os dereitos dos traballadores e traballadoras, contra os dereitos fundamentais recollidos na Constitución e no Estatuto de Autonomía de Galiza. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas.